O Teatro Colón na Coruña foi o escenario elixido para a celebración da cuarta edición da Gala dos Premios do Deporte da Deputación da Coruña, na que se recoñeceu a deportistas, clubs e entidades da provincia polos resultados acadados ao longo do pasado ano, así como tamén pola súa traxectoria. A todos aqueles que o fan posible, que non é a Deputación, que o que fai é a parte fácil, a parte administrativa, pero a todos aqueles que de verdad o viven persoalmente, teñen que costear ás veces con seus avais, pedir préstamos persoais para lograr acabar a tempada, aqueles que chaman ás portas para buscar financiación, aqueles que venden rifas en Navidad ou cando toque, aqueles e aquelas que levan hasta roupa á súa casa para que teñan os rapaces e rapazas esa roupa para o fin de semana de competir. A todos e a todas, un enorme coñecemento e un enorme aplauso e moitísimo cariño. Moitas gracias. Os premios máis destacados, os de mellores deportistas, tanto feminino como masculino, foron para María Sanjurjo, campeoa de Europa de hóquei sobre patíns, e Lucas Yáñez, campeón de Europa senior de patinaxe artística, respectivamente. Na categoría de promesas, os premios foron para os atletas Aitana Capeáns e Hugo Zuluaga. En deporte adaptado foi distinguida para a ciclista María Xosé Pose e o nadador Jacobo Garrido, mentres que os premios aos mellores deportistas veteranos recaeron en María del Mar III e Amador Pena. Tamén foron recoñecidos o Parrulo de Fútbol Sala, o Club Ciclista Padronés e o piloto Luís Penido. No transcurso da gala tamén se entregaron 2 premios de honra aos atletas Javier Gómez Noya e Iván Raña pola súa traxectoria, e recoñeceuse tamén a firma Estrella Galicia polo seu apoio incondicional ao deporte.